Grazas por estar aí. Comparezo, como ven sendo habitual os vendres, o que pasa que este é festivo, por lo tanto, o día anterior, e máis neste caso porque tuvemos unha xunta de goberno extraordinaria esta mañán, a terceira desta semana, centrada basicamente nos temas que nos ocupan e nos preocupan a todos os ciudadanos e tamén aos seus representantes vinculado á crise sanitaria, económica e social que estamos a vivir. Con relación a este tema, o tema central xustamente desta xunta de goberno era aprobar tres líneas de axudas previstas dentro do programa de reactivación económica e orientadas estas tres líneas ao apoio ao pequeno comercio fundamentalmente. Básicamente, estas tres líneas de axuda consisten, por unha parte, en axuda para o pago de intereses dos créditos. Aquí se podían acoller as entidades que teñan concertado créditos con posterioridade ao 14 de marzo e o pago de intereses de esos créditos por unha contía que sería como máximo o 75% dos intereses devengados con un tope de 1.000 euros por cada un dos establecimentos. Establécese unha línea inicial de 100.000 euros, pero ampliable ata 300.000. Por lo tanto, esa convocatoria se abrirá en canto se publiquen os anuncios correspondentes, haberá un plazo de 20 días hábiles para presentar propostas e confiamos en poder resolvelas hacia finales do mes de maio, principios do mes de xuño. A segunda línea é unha línea que vai orientada fundamentalmente con tres apartados, que vai orientada fundamentalmente ao apoio da renovación tecnolóxica, que vai orientada á comunicación, á mellora da imaxe e da comunicación dos establecimentos, e unha terceira línea que vai orientada tamén aquelas medidas que se deban adoptar no comercio, tanto para a súa adaptación ao novo espacio, ao novo escenario, como para a mellora da imaxe dos comercios. Ten unha dotación inicial de 210.000 euros que sería ampliable ata 600.000. E cada unha das tres líneas, a primeira nace con 115.000 euros, a segunda nace con 15.000, a de comunicación, e a terceira, que é a de melloras nas infraestructuras, pero que permite tamén acoller gasto corriente do propio comercio, nace con unha dotación inicial de 80.000. En total serían 210.000 euros de partida, ampliables a 600.000. Os 390.000 euros suplementarios non irían asignadas a ninguna das tres líneas concretas, sino que en función da demanda que teñamos en cada línea, se asignarán, en función da demanda, se asignarán máis para a renovación tecnolóxica, máis para gasto corriente ou máis para, por exemplo, equipamentos, actuacións que haya que facer tanto para modernizar o comercio como para adaptarse ás novas circunstancias de seguridade. E a terceira línea, basicamente, son cheques de consultoría. Cada unha serían 100 cheques en total, 17 para acondicionamento de locais de negocio, 17 de asesoramento en escaparatismo e mercadotecnia, 17 en comunicación, 17 en mercadotecnia digital, 17 de comercio electrónico e 15 para innovación empresarial. Están concertados estos cheques con diferentes empresas especializadas en cada un destes sectores, polo tanto, o que recibiría os comercios que decidan acollerse a este programa, cada un que sea seleccionado recibiría un cheque para ter este asesoramento que podría facer efectivo con carácter inmediato. O que faría, en realidad, o Concello é pagar a factura das empresas, das entidades, das persoas que se van a ocupar dese asesoramento. O montante total nace con unha dotación inicial de
aproximadamente 410.000 euros, pero cunha previsión de 1.000.000 de euros. Bueno, isto é o principal que se aprobou na Xunta de Goberno de esta mañán. Salirán a convocatoria inmediatamente, tamén se aprobou unha pequena modificación no Plan Único de Concellos post-2020 coa Diputación Provincial e tamén se aprobou a proposta da Consellería Delegada de Economía e Facenda un expediente de crédito extraordinario para facer frente con cargo remanente líquido de tesorería de facturas que quedaron pendientes do ano pasado por importe de 439.000 euros. Bueno, isto foi o que dou de sí a Xunta de Goberno. Eu quixera insistir simplemente en algo que me parece que ás veces non se entende ben. O plan de reactivación económica é un plan único, pero con diferentes patas. Ten unha pata orientada ao traballo, das que xa sacamos algúns epígrafes, como foron, por exemplo, os cursos de formación online, que, por certo, foron e están a ser un éxito total. A segunda pata é a de apoio a empresas e autónomos, que, por certo, esperamos sacar a primeira convocatoria de axudas, se é posible, o luns da semana que ven, é dicir, dentro de 4 días. E a terceira pata é o apoio ao pequeno comercio, que incluye a súa vez toda unha serie de actuacións, entre outros, por exemplo, esta festa da primavera, unha campaña de promoción que xa estamos empezando e tamén estas 3 líneas de axuda que hoxe convocamos. Hai unha cuarta pata do plan de reactivación económica que é referido ao turismo que se presentou no día de onte e hai unha quinta pata que se presentará cegáis hacia finales da semana que ven ou da seguinte. Estamos esperando, non só porque se está traballando na súa elaboración, sino porque está previsto que o Consello de Ministros do día 4 de maio adote o plan de axudas ao sector cultural. Por lo tanto, nós queremos conocer cal é o programa do Ministerio e, se fora posible, cal é o programa da Comunidade Autónoma, co obxectivo de que a proposta municipal sea complementaria e compatible con estes programas. É dicir, non se trata de que cada un fagamos a guerra pola nosa conta, sino de que todos sumemos para conseguir os millores obxectivos. Por lo tanto, para nós, dado que, lóxicamente, son as administracións que manexan os maiores recursos, queríamos que o día 4 se aprobe o programa estatal, esperamos que o programa autonómico non demore moito, e a partir de aí queríamos presentarnos o programa municipal, que, en todo caso, considero que non tardaremos máis de 2 semanas en presentalo, pero espero que os outros tamén saquen a súa parte, co fin de poder garantizar a axeitada coordinación e complementación entre uns programas e outros, senón, pois, lóxicamente, teremos que sacar o noso, e, bueno, logo, pois, trataremos de encardinalo o mellor que podamos, pero que quede ben claro que hai un único plan de reactivación económica con diferentes patas: emprego, empresa, autónomos, comercio, turismo, cultura, con esas patas. 5 patas. Bueno, podo contestar as preguntas. Carlos de Año, del Correo. Quería saber a postura do Concello sobre as terrazas despois do rexeitamento dos hosteleiros, e sobre este tema, Paula da Cope, quería saber se puido falar con comerciantes e hosteleiros pola fase de desescalada e as súas preocupacións. Nalgúns lugares falase de ampliar a ocupación das terrazas, aínda que con menos cadeiras. Baralla algo semellante aquí? Vamos a ver, é unha preocupación que temos grande. Este plan de desescalada que aínda está moi pouco determinado, quer dizer, se marcaron uns principios xerais, entendo que vai haber reunións coas comunidades autónomas, por lo tanto, entendo que é bastante previsible que se produzan axustes importantes en esta proposta. Seguramente se manterá a arquitectura estrutural da proposta, pero haberá matices importantes. O ámbito vai ser provincias ou áreas sanitarias?
ou comarcas. Hombre, a mí me dá a impresión que se vai a ir a áreas sanitarias, pero haberá que definilo. En segundo lugar, as propias etapas e o contido desas etapas. Eu creo que vai haber matizacións importantes ao longo destes días. A partir de aí, nós estamos traballando, o propio goberno ten previsto unha reunión extraordinaria o luns pola tarde e se lle encargou a todos os concelleiros delegados de área e a todos os departamentos que preparen a vista do que decida o goberno e a comunidade autónoma o plan de desescalonamento en cada unha das áreas. Por lo tanto, nós o que temos que ter claro é que o Concello non se pode lanzar a regular independientemente da Xunta e do Estado, entre outras cuestións, porque a xerarquía competencial é de arriba a baixo e non de abaixo a arriba, é dicir, non se van a adaptar eles ao que saque o Concello, sino que é o Concello o que se ten que adaptar a normativa que emane do Estado e da comunidade autónoma, senón o único que estaríamos era xenerando confusión, e desde logo non me parece que xustamente o que falte ahora mesmo sea confusión. Eu creo que hai que transmitir confianza, credibilidade e tranquilidade hasta onde se poida. Temos unha enorme preocupación, tanto por servicios públicos como polo comercio e a hostelería, con relación ao tema das terrazas. Bueno, nós estamos un pouco á espera de que se clarifiquen cousas. Por exemplo, o das mamparas é bo ou é malo? Pois nós pensábamos que era bo, pero ora empezan a xurdir especialistas que din que é malo e que non hai que poñer as mamparas, por exemplo, nas terrazas. De feito, estábamos estudiando habilitar que con xardineiras se poideran habilitar mamparas de separación entre as mesas. Agora sale o presidente da Fundación de Sanidade Pública de España dicindo que é totalmente desrecomendado. Digo, bueno, pues vamos a ver si nos aclaran ese tema. Bueno, espero que se aclare. Segundo, que vai haber unha minoración do número de sillas, de cadeiras e de mesas. Inevitable. Inevitable. Si se autoriza en condicións como as que se están plantexando, de 1 metro de separación entre cadeiras e da distancia que se debe manter entre mesas e que non se debe autorizar o aforo de máis do 30% do que tiña autorizado, é evidente que temos que asumir como inevitable unha reducción do aforo. Non é posible que se triplique o espacio das terrazas. Primeiro, porque non hai espacio. E segundo, porque hai que pensar que na vía pública, aparte de para terrazas, hai outros usuarios da vía pública. Por lo tanto, aí trataremos de dictar normas con carácter xeral e analizaremos puntualmente cada caso. Haberá terrazas que sean susceptibles de aumentar o seu espacio un 20 ou un 30%, haberá terrazas que non sea posible aumentar o seu espacio sin impedir a circulación de peóns. Nós temos que respetar os espacios para a circulación das persoas que tamén teñen que manter a súa distancia de seguridade. Por lo tanto, é moi importante que comprendendo a preocupación e o drama que se está a vivir en cada sector, todos somos conscientes de que a cidade é un espacio compartido no que temos que buscar puntos de equilibrio entre uns e outros. Non podemos resolver o problema das terrazas a conta de sacrificar o resto. Porque non sería xusto, nin aceptable, nin viable. Temos que ver que é o que podemos axudarle a nosa hostelería e facendo compatible co funcionamento do resto da ciudad. Pero todos somos conscientes que hai moitas zonas da ciudad onde o espacio ocupado polas terrazas está ao límite. Por lo tanto, non é probable que poidamos aumentar significativamente este espacio. Outra cuestión distinta é que se nos autorizara e se considerara oportuno a posibilidade de establecer mamparas entre as mesas, pois ao mellor a distancia entre mesa
podía ser menor se hai unha mampara de separación. Pero xa digo, eso estamos dependendo das directrices que se nos den, que de momento hai un nivel de confusión realmente e de contradicción realmente significativo. Con relación ao comercio, bueno, se está plantexando para esta semana o da cita previa. Desconozo se a operatividade de entrada será moita, penso que a primeira semana pouca, non sei se a partir de aí eso se irá adaptando mellor. En todo caso, me parece moi positivo que o comercio poida abrir a partir do día 11, me parece moi positivo. E, bueno, o que deberán facer os comerciantes, pois facer o mismo que fixeron antes os supermercados ou as tendas de alimentación, que é controlar o aforo en cada establecimento, procurar que se produza unha concentración excesiva de personas e, na medida do posible, pois dotarse de máscaras e de guantes. Que, bueno, tamén agora se abre outra polémica sobre o tema dos guantes. Aquí parece ser que todo está sometido a revisión permanente. De entrada, eu creo que é moi recomendable. O das máscaras, temos que decir que polo que estamos comprobándonos, a día de hoxe hai máscaras á venta nas farmacias de Santiago. Por lo tanto, en este momento, os problemas de suministro existen, porque se todos os ciudadanos de Santiago empezamos a consumir máscaras, non sei se estará garantido o suministro, pero de momento ese suministro está a existir. E de momento nas farmacias de Santiago existen tanto máscaras como guantes a disposición dos diferentes usuarios que así o demanden. Por lo tanto, estuvimos a facer un seguimento continuado e detallado. Eu estou en contacto coas asociacións, onte con unha, hoxe con outra. Falarei este fin de semana coas restantes asociacións, tanto do comercio como de hostelería. Somos moi conscientes da preocupación que eles teñen e da problemática que eles teñen, e dentro das limitacións que ten o Concello, que teñan por seguro que asumimos con unha prioridade tratar de apoialos e de axudalos naquilo que sea posible, tanto legalmente como que sea compatible cos dereitos e necesidades do conxunto dos ciudadanos de Santiago. No fondo, o Concello ten que procurar xustamente esa convivencia entre diferentes intereses e diferentes usos. Neste sentido, Ramón Dondacero di que comerciantes e hosteleiros sinalan que siguen sen cobrar ERTES nin poder acceder aos créditos ICO. Preguntan se haberá máis axudas municipais para ambos sectores na cidade. Bueno, estamos sacando o que podemos, estamos pendientes de algo que non depende de nós, que é un decreto lei que regule o remanente de tesorería que ten o Concello, que son 11 millóns de euros. Temos pendientes de que se produzca habilitación legal para dispoñer total ou parcialmente dese remanente. En principio, a nosa intervención estamos pendientes de que emita o informe correspondente. Nos pensamos que poderíamos dispoñer de entre 6 e 7 millóns de euros, dos cales o 20% iría destinado a bienestar social, porque, volvo a repetir, temos un problema social moi serio. O número de persoas acollidos aos bonos tickets especial de compra este mércores superou as 3.000 personas, algo máis de 1.160 familias e máis de 3.000 personas acollidos, e a maiores están os comedores escolares, e a maiores está a asistencia domiciliaria, e a maiores está a comida que se reparte, e a maiores está a cociña económica. Quer dizer que temos 4.000 personas en Santiago, que desde as administracións públicas, aproximadamente 3.500 delas desde o propio Concello, estamos tendo que asistirles e axudarles para garantizarles a súa alimentación.
E iso é prioritario. Aí non podemos escaptimar recursos ao límite das nosas posibilidades. E o estamos facendo. E, por suposto, estamos convencidos de que, desgraciadamente, isto non remata co estado de alarma. Isto vai seguir máis tempo. María Xosé, da Radio Galega, temos algunha previsión para o 25 de xullo tendo en conta as fases da desescalada? Sí, estamos traballando en este momento sobre esa hipótesis. Eu mesmo lle fixen unha consulta ao resto dos grupos municipales porque queremos que esta sea unha decisión compartida. Por suposto, o goberno municipal, se ten que tomar a decisión en solitario, para eso está e a tomaría, pero nos gustaría escoitar os demais grupos e tamén dentro do propio grupo de goberno estamos discutindo que é o que podemos facer. Queremos facer algunhas cousas, esperemos que daquela este recuperada esa nova normalidade, pero temos que asumir que o que fagamos no Apóstolo vai ter moi pouco que ver co que se fixo nos anos pasados. Non vai haber grandes eventos, non vai haber grandes concentracións de personas, non as vai a poder haber. Todo o que fagamos terá que respetar as distancias de seguridade e isto mesmo nos vai obligar a replantexar o cartel que tiñamos pensado. Quer dizer, non podemos gastar unha cantidad moi grande de cartos en facer unha actuación da que logo podan disfrutar moi poucas personas. Por lo tanto, isto nos obligará a replantexar moitas cousas. Ten ventaxas, porque imos a facer apostas por grupos locales, por grupos de un formato, digamos, máis pequeno desde o punto de vista das demandas que nos poidan facer. Trataremos tamén de abrilo o espacio ciudadano o que poidamos, pero, bueno, é un escenario diferente. E, por suposto, imos a reforzar a programación para fin de ano. Xa o anticipo, que ademais coincide coa apertura do Ano Santo, por tanto, imos a reforzar de forma significativa a programación para final de ano. María Xosé da Radio Galega. Pero ainda non o temos cerrado. Estamos traballando sobre ese tema partindo dun escenario que reconocemos que é novo. Pregunta se se pode adiantar algo do plan previsto para o sector cultural. Ainda non. Imos a esperar a que saque o goberno e a Xunta. O único que si podo adiantar é que imos a facer a maior aposta posible polo noso entorno, por aquilo que nos rodea e que está máis cercano. É coherente co que lles acabo de decir ahora. Pensen vostedes o propio auditorio. Imos a ver como xestionamos os abonos para a tempada próxima, porque probablemente non poidamos poñer á venta 1000 localidades, podrán ser 500 como moito. Bueno, hai moitos temas que imos a ter que replantexar, porque non sabemos a ciencia certa canto durará esta etapa, nin sabemos a ciencia certa se no mes de outono non haberá novas medidas restrictivas. Por lo tanto, todos nos temos que ir adaptando no día a día un escenario incerto, con informacións contradictorias e sometidos a vaivenes. Lara Pelo pregunta como se vai organizar a volta ao traballo presencial no Concello. Ben, temos redactado un borrador de proposta, a debatiremos na reunión do grupo de goberno do próximo luns, e temos redactado unha proposta de timing. Vai a ser paulatino, o teletraballo non vai a desaparecer repentinamente, sino que vai haber unha temporada, probablemente hasta o final deste desconfinamento, no que se irá combinando a reincorporación aos postos de traballo, sobre todo de aqueles
que non poden acollerse ao teletraballo e aqueles que sean máis imprescindible iremos paulatinamente incorporando o resto das persoas. Pero non preveo unha plena normalidade antes do 25 de xulio. Tamén se están elaborando os planes de seguridade con colocación de mamparas, etc. Non só todo o personal donde haya atención ao público haberá mamparas e todo o personal, por suposto, terá garantizado os seus elementos de seguridade. Guantes e máscaras, a espera de ver en que acaba todo isto dos guantes, porque estamos un pouco desconcertados. Nada máis. Bueno, pois se non hai nada máis, moitas grazas a todos e a todas.